non haber espazo para a cultura, a música, a literatura. Seguimos en Radio Oseiro con outra sección dedicada á literatura. Y a ver aquí. Muy bonitas palabras. Hola, rapaces. Hola. ¿Qué nos traes hoxe? Que importante é a auga e que pouco valor lle damos. Pois sí, algún día os seres humanos darémonos conta de que o diñeiro non se pode comer nin beber. Hola, rapaz, que tal todo? Ola, e moitas gracias por invitarnos. Hoxe traemos unha serie de recomendacións dos libros que máis nos gustaron. Falar dos heróis da literatura infantil. Non si? Pois sí, eu traigo as aventuras de Señor Agustín. É un libro co que pasei moitos bons ratos porque é moi doado de ler e moi entretenido. Grazas, hijo. Gracias, Irene. Pois ata aquí chegou o club de literatura.